Dicen que as illas son bicos no medio do océano e hoxe este bico vai a ser un bico compartido en torno á illa de Tambo, que se convirte nun patrimonio para a cidadanía. Tambo é o faro da ría de Pontevedra, o seu gran valor paisaxístico que agocha un sinfín de atractivos, de riquezas patrimoniais, cunha historia única e peculiar e cunhas posibilidades e potencialidades infinitas para consolidarse como un punto de referencia turístico, ambiental e cultural. Gracias a Gregorio Gis y el trabajo que ha desarrollado, poniendo de acuerdo con las expectativas tanto del Ministerio como del Ayuntamiento y coordinando al final las responsabilidades y las posibilidades de cada uno, de uno y de otro, hemos llegado a hoy en el que por fin se cede la isla al Ayuntamiento de Poyo. La isla merece que entre todos nos ponhamos de acordo para poder poner en valor e para que ese espacio protegido durante tantos anos poidamos apoiar os servicios dos cidadanos nas mellores das condicións. Quero dar tamén a enhorabuena ás administracións, ao Ministerio, ao Concello, a súa predisposición e diálogo que permitiu que Poyo faga realidade, pois por fin, unha demanda histórica do Concello e de toda a súa veciñanza. Desexábamos que a isla de Tambo, esa fermosa isla con tanta historia como relataba Goyo, fora nosa, fora recuperada para todas as mulleres e para todos os homes que sentimos tanto orgullo da nosa historia, da nosa paisaxe, da nosa natureza.